Porque, a ver, hai algo preocupante esta noite. Atentos todos na casa que temos a gripe disparada e non queremos que se sente a mesa connosco hoxe. É que casi che diría que esta noite a gripe vai a ser unha convidada máis a moitas mesas de Galicia. Estarán convidados os fillos, os netos e o virus da gripe e máis de un, coa incidencia que temos agora mesmo en Galicia, máis de un vai levar a gripe para casa entre os agasallos de Nadal. Así que como non queremos que os espectadores se contaxen, pois imos dar un pouco esas claves para evitar ese contaxio de Nadal e ese invitado inesperado. Pois sí, e onde temos que sentarnos, etcétera, porque aí o estamos vendo, claro, cales son, digamos, os perfis así tipo que se van a sentar hoxe na mesa de Nadal. É que ti pensa que esta noite nun espacio pequeno, pechado, mal ventilado, porque fai frío, non queremos cerrar, claro, queremos cerrar todo, entón nun espacio moi pequeno vaise xuntar nenos, mulleres embarazadas, persoas maiores, persoas inmunodeprimidas, sanitarios que tamén contaxamos moito. Entón, claro, vaise xuntar aí moita xente, un pouco a tormenta perfecta para que collamos o virus da gripe. Pero por eso imos dar esas pequenas claves. Temos aquí, vemos estos perfis que sí que, por exemplo, temos as mulleres embarazadas e as persoas de risco, que serían as persoas maiores, por exemplo, que serían perfis de risco, que a estas alturas xa deberían estar vacinadas, tanto as persoas de risco como as mulleres embarazadas como as persoas maiores. Se non o están, hoxe non é o día de ir correndo a vacinarse, porque non serve de nada vacinarse hoxe para a noite, que non lle dá tempo á vacina. Estes dous perfis xa deberían estar. E logo, que ocorre cos nenos e que ocorre cos profesionais sanitarios?